Que tal? Bien. Como vos chamades? Isabela. E ti? Alba. Alba. Bueno, contadme, que estades a comer? Iso ten unha pinta boísima, Yo ya comí muchas cosas. Xa comestedes todo. A ver, que foi o que probaches ti? Tortilla, Sí? jamón y un bizcocho de chocolate. Falta algo máis, porque eu vexo aí ese batido que ten unha pinta Ah, hai un riquísima, batido. Bueno, contame, que tal estaba? Muy rico. Que foi o que máis te gustou? O batido. O batido, verdad, hombre? Sí. E a ti? Yo tomé lo mismo menos el bizcocho y lo que más me gustó fue la tortilla. Hombre, a tortilla está rica. Xa almorzarades algunha vez tortilla pola mañán? No. Non, a que non. Ojalá se tomara sempre tortilla de mañán. Oh, sí, genial. Hombre, que é o que soledes almorzar pola mañán? A ver, por aquí. Leite con galletas. Leite con galletas, e ti? Leite con bizcocho. Pero ahora chegar a casa que lle tendes que dicir aos vosos pais. Que desayunamos dos veces o una vez. É verdade, se tocou dúas veces un almorzo. Pero que este estaba como? Hombre, pois agora chegar a casa tenéis que dicir aos vosos pais que hai que cambiar de forma de almorzar. Porque que importancia ten o almorzo pola mañán? Para ter forzas. Efectivamente, e para chegar a, digamos, a clase e poder estar concentradas e poder estudiar moito. Bueno, pois nada, deixo vos seguir comendo. Que ides a repetir? Sí. E ides a repetir o mesmo? Non, que ides tomar agora? Eu unhas tortitas con un pouco de chocolate e xa está. A ti? É unha tortita, solo que... Hombre, xa non podedes máis por todo o día. Bueno, pois nada, moitas gracias e a seguir almorzando. Vale. Chao.